echamos a aprender, desfrutar e facer cousas novas. O nome foi decidido democráticamente, como todas as decisións da nosa cooperativa, e representa o nome do centro e os artesáns, que somos nós. O noso logo representa que os produtos que elaboramos están feitos a man e as uñas tan coloridas a variedade. Somos nenos e a imaginación é o noso forte. Por iso, crear produtos novos e orixinais poderá ser como un xogo para nós. Podes facer manualidades e outras cosas. Exemplo, como libretas e outras manualidades hechas por nós. Este proxecto de Poemprende na escola pretende que as rapazas e os rapaces desenvolvan a cultura emprendedora. A cultura emprendedora non somente é crear unha empresa, ter formación para saber como funcionan, para crear proxectos, sino que ten como obxectivos crear nas nenas e nos nenos a idea de que temos que ser emprendedores, sempre temos que dar pasos cara adiante. Daremos un 10% a unha asociación benéfica e o resto o gastaremos nunha actividade conxunta. Decidirémolo entre todos, como sempre, con estruturas e dinámicas cooperativas. Na asamblea decidiránse as cousas por votación, nunca por discusiones, enfados ou violencia. Todos imos ter un papel importante e imprescindible, e tamén a oportunidade de mellorar cada día. A administración está colaborando con a administración educativa, cos nenos, coas nenas que van ser, que son xa o futuro desta provincia, e nun ámbito que eu creo que é un dos máis interesantes, que é o de, nas nosas posibilidades, aportar iniciativa, aportar emprendemento, aportar ferramentas para, entre todos, ser capaces de ir construindo pouco a pouco unha sociedade mellor, máis xusta, máis activa e tamén máis solidaria.